ás 9 da noite, Lúa Mosquetera. A verdade é que son unha intermedia. En pouquísimo tempo, en 4 anos de que pois, como forma de transformación social... O compromiso da cidade coa igualdade nunhas datas de máxima afluencia de persoas á cidade. Están organizadas, como decía, por Turismo de Santiago, en coordenación coa Concellaría de Igualdade, obviamente un exemplo dos que haberá moitos de colaboración e de traballo interdepartamental. Por que a Praza 8 de Marzo? Primeiro, porque se trata dun espazo que, como seu nome indica, simboliza o compromiso de Santiago co movimento feminista. Segundo, porque está na entrada do Camiño Francés, na cidade histórica, porque ven a ser un punto emblemático de paso que percorren milleiros de persoas cada día e máis nas festas do Apóstolo. E terceiro, porque esta intervención será a que engalanará a praza o luns 29 de xullo o concerto que despois falarei del. As 11:30 de Roxiña, que continuará ata 1 da mañá. Vedes aquí, Lúa Mosquetera, como... E un xa coñezo a esta DJ e de verdade que está como moito máis cuidado e se siga a ser máis baixa, aí até que ten un formato diferente porque non vai impactar. Aproveitouse para esta ocasión unha das casetas de propiedade municipal que se realizara en 2013 nun obradoiro de emprego e que nesta ocasión bueno, pues foi acondicionada para e decorada pues, para esta ocasión e en principio quedará xa para vindeiras festas, vindeiros acontecementos.